Benvidos e benvidas a un novo webinario da Oficina Económica de Galicia, no que hoxe falaremos sobre a convocatoria de axudas Galicia Exporta Organismos Intermedios. Antes de comenzar, coméntovos que se tedes algunha dúbida ou pregunta durante o webinario, podedes escribila no chat e ao final deixaremos uns minutos para dar resposta ás dúbidas que teñades. Se vemos que hai moitas preguntas e que non nos dá tempo a respondelas todas agora en directo, non vos preocupedes que as recopilamos e enviámosvolas coa súa resposta vía mail, xunto coa grabación deste webinario por se queredes volver a ver. Dito isto, damos comezo entón á sesión de hoxe. Para que nos conten un pouco as características desta nova convocatoria, doulle paso a Placeres Conde, que é técnica responsable de promoción internacional do IGAPE, e acompaña José Antonio Orgueira, que é técnico de internacionalización no IGAPE. Así que, cando queirades. Hola, bo día a todos e a todas, moitas gracias por asistir. Vamos a presentarvos de maneira simplificada os puntos máis importantes do que é a nova convocatoria de Galicia Exporta Organismos Intermedios. Como sabedes, publicáronse as 3 liñas de axuda da área de internacionalización. Galicia Exporta Empresas, Organismos Intermedios e FOESGA o mesmo día, e ábrese o prazo de solicitude de axuda tamén en concreto o mañán. Esta liña de axudas é moi similar a base de convocatoria deste 2026 é moi similar a do ano anterior. Trátase de axudas en réxime de concorrencia non competitiva, o que significa que vamos a ir revisando as solicitudes de axuda por orden de entrada, por prelación temporal e por expediente completo. É dicir, se algún expediente hai que requerirlle algunha documentación de carácter obrigatorio ou hai algunha achega de documentación complementaria, o novo posto sería o de data de entrada desa documentación. Temos un orzamento de 1.700.000 euros, 200.000 euros máis que na convocatoria do ano anterior. Consideramos que é un orzamento máis que suficiente para, tendo en conta o histórico de solicitudes que temos nestas últimas convocatorias. O prazo de presentación, como vos comentaba, comeza mañá, ás 9 da mañá. Está aberto o prazo de solicitude ata o 30 de setembro, ata as 2 da tarde. Pódense presentar varias solicitudes de axuda. E de cada solicitude pódese presentar unha modificación durante todo este período que está aberto o prazo de presentación. Entón, quen pode solicitar esta axuda? Pois poden solicitala a organismos intermedios, asociacións empresariais, consellos reguladores de denominacións de orixe protexidas, de indicacións xeográficas protexidas e de agricultura ecolóxica, clústeres empresariais, centros tecnolóxicos e centros de apoio a innovación tecnolóxica domiciliados en Galicia. Subvenciónanse dous tipos de accións, as accións sectoriais e as accións grupais. Accións sectoriais son aquelas nas que é o propio organismo o que participa en representación das empresas e, neste caso, é o organismo intermedio que solicita axuda. Nas accións grupais pode participar o organismo intermedio unha PEME ou varias PEMEs. No caso que non participe o organismo intermedio, teñen que participar como mínimo 2 PEMEs e un máximo de 20. O gasto mínimo subvencionable, excluídos costes indirectos, debe ser alcanzar os 3.500 euros, IVA excluído. E, como sempre, neste tipo de axudas que da área de internacional, a cuantía das axudas son axudas financiadas con fondos FEDER, a cuantía das axudas é do 70% dos costes directos máis os custes indirectos. Estos custos son un 7% destos custos directos, o que fai que o importe e o porcentaxe de subvención aproximado de un 71,96, prácticamente un 72% de axuda. A subvención máxima é de 400.000 euros en total. É dicir, se presentades 3 solicitudes de axuda ao longo do período que está aberto de solicitude, como máximo se vos pode aprobar 400.000 euros.
Pódense presentar, como vos dicía, varias solicitudes. Lóxicamente, esas solicitudes son para accións diferentes. Entonces, é importante, tendo en conta que este ano o prazo de presentación de solicitudes xa abre agora en xaneiro, é importante que planifiquedes ben a presentación das solicitudes e as accións que vades presentar en cada unha. Hai que facer estimacións reais porque tendo en conta a resolución tedes que presentar a justificación dos gastos, entón é importante que esas solicitudes sean o máis axustadas á realidade posible. No caso de que haxa variacións importantes nesa execución, é importante que presentedes as modificacións para evitar unha reducción do porcentaxe de execución, porque se baixa dun 50%, podedes incurrir nunha perda total do dereito a cobro da axuda. Entón, é importante que esa execución este asegurada. Temos tres tipoloxías de accións que se subvencionan, igual que o ano pasado. Temos actuacións de promoción internacional, actuacións de marketing e comunicación internacional e de competitividade internacional. A tipoloxía de accións é similar, simplemente fixemos un pequeno cambio na estrutura da clasificación das accións, pero o obxectivo e os gastos que se subvencionan son os mesmos. Dentro das actividades de promoción internacional, as accións que se subvencionan son participación como expositor en feiras, participación activa en eventos expositivos de carácter internacional, visitas conxuntas a feiras ou outros eventos expositivos, misións comerciais directas ou inversas e accións cooperativas en destino. Dentro das accións de marketing e comunicación internacional, temos dúas tipoloxías de accións subvencionables: as campañas publicitarias en medios e a elaboración de material promocional conxunto. En canto ás actividades, accións de competitividade internacional, inclúense como subvencionables os gastos de base de datos de intelixencia competitiva, asistencia xurídica ou técnica e traducción de documentación. Coméntovos a continuación varias cuestións que é importante ter en conta, que xa se solicitaban na convocatoria anterior, non hai grandes cambios. Todas as accións os gastos que se realicen deben estar efectuados deben ser efectuados entre 1 de xaneiro de 2026 e 15 de decembro de 2026. Solo hai unha tipoloxía de gastos que sí que pode ser previos a esa data, de 1 de xaneiro de 2026, que son os exixidos en concepto de reserva de espazos, viaxes e aloxamentos. Nas accións grupais, cando participen conxuntamente organismos e PEMEs, os gastos serán divididos de forma equitativa entre todas as partes implicadas, é dicir, o reparto de minimis faise entre as PEMEs participantes, pero tamén se inclúe o organismo intermedio entre ese reparto de minimis. As empresas que participan nas distintas accións e que dá de alta ao organismo cando presenta a solicitude de axuda teñen que estar dadas de alta en programas avanzados do IGAPE, o IGE 192. No caso de non estar dado de alta, teñen que facer a solicitude dese diagnóstico antes da data de presentación da solicitude de axuda. No caso de que haxa algunha empresa que teña dúbidas de si ese diagnóstico favorable, pode mandar un correo electrónico, nosotros indicamos e confirmamos cal é o código de expediente e se ten informe favorable ou non. É suficiente con que teña un informe positivo emitido a partir de 1 de xaneiro de 2013. Entonces, a maior parte dos gastos, a non ser que sean empresas dos casos, a non ser que sean empresas de recente creación, teñen solicitado este diagnóstico e con informe favorable. Como vos comentaba antes, pódese presentar máis dunha solicitude por organismo intermedio, que creo que é unha das vantaxes importantes que ten esta convocatoria, porque permite presentar solicitudes de axuda máis sencillas que podes ir presentando incluso a medida que vades executando. Entón, permite que ese grado de execución sea bastante superior. No caso anterior, na convocatoria de 2025 xa se daba esta opción, pero en convocatorias anteriores que non era así,
é máis complicado poder facer unha planificación de toda a actividade de internacionalización do organismo ao longo dun ano. Neste caso, creo que é máis sinxelo incluso concretar que empresas van a participar en cada unha das accións eso, pues, facelo en varias, cunha periodicidade a que considerades máis aceitada trimestral, quero dicir, non hai límite de solicitudes, en xeral polo que vemos se presentan a mellor 3, 4 solicitudes por organismo, en algún caso, en outros casos se siguen presentando solo unha ou dúas, pero nos parece, dende o punto de vista tanto de xestión, de tramitación da axuda, como sobre todo para vos a hora de xustificalas é máis práctico presentar solicitudes máis sencillas con menos accións. Como vos comentaba, o prazo de execución é de 1 de xaneiro de 2026, en este caso é todo periodicidade, non é plurianual, finaliza o prazo de execución o 15 de decembro. Indícanse nas bases que dentro deste prazo tamén se debe presentar a solicitude de cobramento. No caso que non se faga así, que é unha pregunta que temos, a verdad, casi todos os días cando chega esta época que finaliza o prazo, si no caso de non presentarse, sempre tardamos uns días en facer o requerimento formal da solicitude de cobramento. Si termina o remata o 15 de decembro e non se presenta a solicitude, pois moi posiblemente hasta primeiros de xaneiro non fagamos ese requerimento formal de solicitude de cobramento. Unha vez feito, tedes que ler a notificación e tedes 10 días para presentar a xustificación e a documentación que se necesite. Entón, así a grandes rasgos, estas son as características máis importantes da convocatoria. Si vos parece, xa o fixen así na presentación de Exporta Empresas, vamos a facer un pequeno repaso polos artigos que son máis importantes e que debedes ter en conta nas bases da convocatoria. Insistimos sempre que é tan importante como facer unha boa solicitude de axuda, que sin duda sí que o é, ter moi claro como xustificar os gastos que se teñen aprobados, porque de nada sirve ter a resolución de concesión aprobada se despois non se xustifican os gastos correctamente. Entón, sempre insistimos en que é fundamental, a parte de revisar, lóxicamente, que tipoloxía de gastos se subvencionan e cales son os criterios que hai que seguir, que revisedes o artigo 19, que é onde se especifica como xustificar a subvención. E o anexo 3, se non me equivoco, que é onde se fala tamén de que tipo de informes hai que presentar segundo a tipoloxía de accións que tedes aprobadas. Entón, isto é unha cuestión bastante importante. Outro tema importante, o tema dos prazos. En principio, establece as bases reguladoras que nosotros temos que resolver a concesión da axuda nun prazo máximo de 3 meses. Entendo que agora, como a convocatoria abre xa mañán, pois estaremos en disposición de atender en prazo resolver no prazo, ese é o noso obxectivo. Tedes que ter en conta que as axudas, como son financiadas con fondo FEDER, son incompatibles con calquera outra axuda para os mesmos gastos subvencionables. Non hai límite de gastos, simplemente na partida de marketing, comunicación e marketing, o importe máximo é de 50.000 euros para esa partida. Son axudas que están suxeitas ao réximen de minimis, polo tanto, as empresas non poden superar o límite dos 300.000 euros nos 3 anos previos á concesión da axuda. No réximen xeral de minimis, se empresas do sector pesca e agricultura non poden superar os 40.000, de empresas do sector agrícola, o límite de minimis se reduce a 50.000 euros. Número máximo de PEMEs participantes por acción son 20, máis o organismo intermedio. Se participa o organismo intermedio en exclusiva, en representación do sector, do organismo intermedio poden participar nas accións 2 persoas e despois por empresa, 1. No caso de que participen tamén empresas.
Co tema dos proveedores, pois tedes que seguir os requerimentos que salen en todas as bases e na lei de subvencións, non poden estar vinculados entre sí, as ofertas teñen que cumprir os requerimentos que se establecen, e os gastos, facturas e pagos teñen que ter de data entre 1 de xaneiro e 15 de decembro, a excepción desos tres conceptos que falábamos que están vinculados á participación en feiras, porque entendemos que esa reserva de espazos en feiras e de viaxes a aloxamento sempre se fai con antelación. Incorpórase como novidade, se non me equivoco, a opción con respecto aos gastos de viaxe e aloxamento, cando incorporamos o tema de se hai as accións teñen lugar en máis de 2 cidades dun mesmo país, porque aí amplíase ata 2 noites por cidade adicional ata un máximo de 10. Eso, se non me equivoco, é unha novidade con respecto ao ano anterior. Toda a presentación da solicitude, xa sabedes, é a través da página web do IGAPE e coa aplicación nova, a través de Espiga. Tedes no artigo 18 cales son as obrigas das persoas beneficiarias. Como se pode, no artigo 17, como podedes presentar a modificación da resolución, que se considera modificación e que non, que cada solicitude, como vos comentaba antes, pode ser modificada unha sola vez, e o prazo para presentar esas solicitudes de modificación son ata 2 meses antes da data de finalización do prazo de execución do proxecto. Eso é importante. Como vos comentaba, no artigo 19, detallase como se justifica cada unha das accións. E nos anexos tedes as declaracións de comprobación de datos, o anexo de NSH, que é obrigatorio e que tedes que enviar conforme ao modelo que se publica nas bases, porque sí que é un requerimento que temos habitualmente, que a veces os modelos que se achegan non son, sí que teñen un contido similar, pero non é o modelo que se establece aquí. Tedes que ter en conta os límites de gasto de viaxe e aloxamento que se indican no anexo 2. E despois tedes no anexo 3 os modelos de informe de execución para cada unha das tipoloxías de accións que se teñen aprobadas. Así a grandes rasgos, pois é o que é unha breve descripción do que son as axudas. As dificultades que nos atopamos este ano foron sobre todo, tendo en conta que puxemos en marcha a tramitación a través da aplicación nova, pois, sí que foi un reto importante, sí que hubo algunha incidencia na tramitación por problemas técnicos, pero entendemos que este ano, que xa é a segunda convocatoria que se tramita a través da sede IGAPE da aplicación nova, entendo que esas incidencias se reducirán, nos esperamos. Pouco máis. Se vos Non sei se parece, a dúbida, sí. sí, podemos pasar ás preguntas. Hai unhas cantas xa. Por exemplo, pregunta María, unha misión inversa, esa acción sectorial? Claro. Eso depende como a queiras organizar, pode ser sectorial ou grupal, ou habitual. Nosotros o que se suele presentar é que sean grupales, que sean grupos de empresas vinculadas a un organismo que visitan. Claro. Como? Sectorial. Sí. Porque que non organiza, que non... Claro, sectorial no sentido en que organiza o organismo, pero sí que participan grupos de empresas. Pregunta Sofía, ¿las facturas en una acción grupal se presentan a nombre de cada uno de los participantes o van todas a nombre del organismo intermedio? Do organismo. En este tipo de axudas é o organismo o que recibe o beneficiario da axuda. O solicitante e o beneficiario. Pregunta María si en una acción sectorial solo puede ir una persona por empresa o entidad que no sea el organismo intermedio.
Sí, Sí. correcto. Pregunta Ramón si hai algunha fecha límite nas excepcións de reserva de viaxe e aloxamento feitas no 2025 para feiras no 2026. No, si se xustifica correctamente, vaya, non hai inconvinte. ¿Cabría como gasto subvencionable la contratación de un autobús? Depende para que tipo de acción. Sigo cas preguntas. Nerea di que las facturas emitidas previas a enero del 2026 nos indicáis que sería aceptadas siempre que justifiquen que es para la facturación del 2026, por ejemplo, reserva de suelo. ¿Hay algún plazo desde la emisión de dicha factura para que se vea validada? Para que sea validada, perdón. No, pero tenía que ter unha data próxima á convocatoria deste ano. É dicir, bueno, eso ao final é o que dicía Placeres antes, o que terán é que xustificar se a reserva Claro. se fixo para unha feira do 26 está feita en xaneiro do 25, ao mellor teño no que explicar ben. É dicir, se a feira exixe xa facer esas reservas con tantísima antelación, pois teño no que explicar e xustificar. Pero se non se está feita a reserva nun período de tempo normal, pois tampouco habría mellor problema. Supoño que aí dependerá do tipo de feira, claro, as máis demandadas o mellor sí que hai que facer unha reserva con unha data moi previa, pero eso, vaya, se se acredita e se justifica Sí. correctamente non hai Ao final convite. pasa por Claro. acreditar eso, a necesidade de facelo con tempo. Esa reserva firmarás un contrato, terás unha documentación Vale. que acredite esa reserva de espacio. Pregunta Sofía con respecto a la pregunta anterior. Si no me equivoco, los gastos reparten equitativamente entre todos los participantes. ¿El beneficiario sigue siendo el organismo intermedio solo? A ver, o reparto de minimis é unha cousa e quen recibe a subvención, digámoslo así, é outra. O organismo intermedio é quen fai a solicitude e é quen vai recibir o importe da subvención, que despois terá que repartir coas empresas que participen, se que hai empresas que participen. Pero o reparto de minimis é sempre a partes iguales entre todos. Se nunha acción vai o organismo intermedio con 7 empresas, o importe de minimis desa acción repártese entre 7, a partes iguais. 7 máis o organismo. Claro, 7 empresas máis o organismo, 8, correcto. Sempre é o organismo unha empresa máis. Eso na propia resolución de concesión aparece un cadro no que se indica xa o importe de minimis que se asigna a cada empresa e ao propio organismo. É importante, moi importante, que teñades en conta a resolución de concesión e que vexades no cuadro, sobre todo, de importes subvencionables e accións aprobadas, como se reparten os gastos e tedes tamén a información do reparto de minimis. Digo, de cara a xustificar a axuda. Porque na resolución de concesión de organismos intermedios se detalla para que accións concretas se imputa cada gasto. Gastos de viaxe para participación, asistencia a tal feira, ou gastos de aloxamento para tal feira, reserva e alugueiro de stand. Pero eso se indica para que feiras. Tamén aparece un cuadro con todas as empresas que cumpren os requerimentos e que se establecen nas bases e como se reparte o minimis. Pregunta Nerea si podéis explicar de nuevo la necesidad de que las pymes rellenen la autorización consulta BDNS. El DNSH es un documento que aparece aquí en el anexo, mirad, anexo 4, que es una declaración responsable do cumprimento del principio de non causar prexuízo significativo ao medio ambiente. Entón, este modelo tede lo que presentar asinado, non é máis. Non sei se chega só do organismo intermedio.
O anexo 4 das bases. Vale, seguimos cas preguntas. Pregunta María, bueno, comenta que no le quedó claro. Entonces, en una misión comercial inversa, solo podrían ser subvencionados los gastos de una persona por empresa o entidad. Gastos de viaxe de persoas participantes, máximo 20 persoas. Eso sí que está establecido nas bases, as misións comerciais inversas. Claro, pero a ver, o mellor convén explicarlo máis, que é o que está a que se refire coa pregunta, é dicir, se nunha misión inversa van a vir representantes de 4 empresas, nas bases non sei se especifica solo Si ten que ser unha... Unha Non por- sei se o que preguntaba era si era unha persoa por empresa neste caso. Necesita- Neste caso é como máximo 20 persoas. Non está establecido nas bases. que Non teña está que ser detallado que sea unha por empresa. Unha por empresa. No caso das misións comerciais inversas. De todos modos, eso podes pasar a consulta por escrito e mirámoslo con detalle, pero non se establece, se non me equivoco. No. O que pasa que o ano pasado que sí que se fueron as 3 que tiñan que ver de 3 momentos diferentes. Non, de 3 empresas. Pero eso creo que xa se sacou. No, nas bases non aparece este ano. Nada, eso pasarnos a consulta por escrito e confirmámoslo. Vale, creo que a María xa lle quedou claro. De todas formas, María, como che din, se queres podes chamar o número ou mellor poñelo por escrito a través do correo que teñen habilitado para este tipo de dúbidas. De momento non hai máis dúbidas, entonces vou facervos un recordatorio de que na páxina web da Oficina Económica de Galicia, no apartado de eventos, tedes aí todos os webinarios publicados que se van a celebrar, tanto os que quedan desta semana como nos próximos días, que publicaremos tamén os do mes de febreiro, que tamén haberá algún de axudas. Simplemente antes de finalizar o webinario, quería recordarvos tamén que a través da Oficina Económica de Galicia ofrecemos asesoramento experto para as empresas que o necesitan en ámbitos como financiero, negocio, recursos humanos, proxectos de innovación ou eficiencia enerxética, entre outros moitos. Tedes toda a información na páxina web da Oficina Económica, como vos decía, e compartovos o formulario de solicitude por se tedes se necesitades pois a facer algunha consulta que o teñades de man, senón tamén, como vos digo, tedes toda a información a través da páxina web da Oficina Económica. Non sei, mira, aquí hai outra. Sería interesante que esa resposta, María, nos las deis a todos. A resposta o de persoa por entidade. No, nas bases o que sería que o máximo son 20 personas nas misións inversas. Non se especifica que teñan que ser 20 personas de distintas empresas. Aquela, en teoría, interpretamos, pero é mellor concretalo, decir que son, se unha empresa trae 20 persoas de viaxe aquí, pois en teoría as bases non din que non se poida. Ao contrario, que sería que son un máximo número de persoas 20. Home, por sentido común, se organizas unha misión inversa, inda que non se poñan nas bases, o normal é que participen varias empresas diferentes. Eso é máis habitual. E chamaría a atención que nunha misión inversa veñan o máximo de personas que son 20 e sexan da mesma empresa. Exactamente. O que vemos habitualmente nas solicitudes é que cando se organiza unha misión inversa veñen mínimo tres empresas diferentes. Sí, pero bueno, é dicir, volvemos ao de sempre. Se hai dúdas, preguntarase e pediránse explicacións. Todo aquilo que se sabe un pouco do corriente do normal, pois se requiere explicación, pídese. Que ás veces non debería ser necesario pedilo. Tamén, se vedes que son situacións excepcionais, pois podedes sempre que chegar a ven documentación. acreditado cando presentedes a solicitude de axuda, tedes que explicar ben no detalle das accións cal é o obxectivo que perseguides e a motivación para facer cada unha das accións. Entonces, bueno, aí tamén se ve se é coherente o que se solicita ou non.
É importante tamén bueno, que lle dediquedes tempo a presentar a solicitude e sobre todo a explicar as accións que vades realizar, porque a veces a información que aparece no propio formulario é insuficiente, o título que lle pos a acción non indica, non está relacionado despois co contido, bueno, ese tipo de cousas é importante, porque senón temos que facer requirimento de documentación e pedir aclaracións e si que perdedes o posto da solicitude. Eso tende en conta. O que sí que vos agradezco as dúbidas que teñades, mellor por correo electrónico, ou ben a Informa, ou senón a internacionalización@igape.es, porque así nos máis fácil canalizar as respostas e que o teléfono é máis complicado de atender. Comenta Bueno. María en relación con esto, perdón. No, que creo que non o comentamos que siga habendo os anticipos, porque en cada solicitude o máximo 50%. Xa se pide directamente, se solicita directamente coa propia solicitude e se concede unha vez coa resolución e, bueno, se suele pagar nun período razonable de tempo dende que se notifica a resolución. Y comenta María que podría darse el caso de que venga un comercial y el responsable de innovación de la misma empresa, por ejemplo. Eso sería válido. Sí. Vale, genial. Pois ímolo deixar xa por aquí. Moitas grazas, placeres, José Antonio, polo voso tempo e moitas grazas a todos os que estáis conectados tamén por asistir a este webinario. Enviaremos vos tanto a grabación deste webinario como a presentación, por se queredes volver a ver. Nada, vémonos nos seguintes webinarios e que teñades todos un bo día. Hasta logo. Adiós. Chao.